Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos ca información hoxe, luns, día 5 de maio, na radio e na televisión municipal de Cerceda. Falaremosles hoxe pois desa invitación que fai o Concello á xuventude para vivir un partido de Liga ACB de baloncesto. Saberemos cando e como. Na festa da terceira idade, que será o 17 de maio, xa superan as 450 persoas anotadas. Todo indica que a día de hoxe seguramente xa se chegue ás 500 persoas. A carreira solidaria aos 11 das vías, celebrada este pasado sábado, día 3 de maio, foi un éxito, a pesar de que a choiva quixo impedir disfrutar en toda a súa magnitude. Este pasado venres tivo lugar a homenaxe a Miguel Vázquez, doble campeón galego de carreiras de montaña. Mañán escoitaremos e miraremos unha reportaxe sobre ese acto. A Poseidón Reis será o día 31 de maio, a carreira, lembren, de obstáculos, donde tamén se espera este ano prácticamente 1000 persoas participando. Falaremos da segunda festa Veciños polo Rural, que vai a ser xa este próximo sábado, e tamén da homenaxe ao cura Don Albino Verdía, da renovación do DNI e do pasaporte que se pode facer aquí o 21 de maio en Cerceda. E recordamos tamén que xa se adxudicou a pasada semana a planta de residuos textís que se fará en Sogama. Lembramos ese curso gratuito de competencias digitais. Nos deportes, pois repasaremos os resultados da fin de semana, destacando por enriba de todo, como xa o fixemos o pasado venres, o Queixas, que conseguiu outro ascenso consecutivo, en este caso a primeira categoría. Galicia recupera esa categoría na que xa militara. O equipo de Pablo conseguiu no merced a unha gran segunda volta que os fai, incluso, si esta fin de semana consiguen vencer, ser campeóns de Liga, ademais de ter xa o ascenso que xa celebraron esta fin de semana, e tamén volveron a vencer o seu encontro que tiñan de Liga. Falaremos do Queixas e falaremos dos restos de equipos, os resultados que tiveron nesta fin de semana. En canto tempo, as previsións para mañán é de que xa tenemos un tempo máis anticiclónico, aínda que as temperaturas non serán aínda altas. Como decíamos ao principio dos titulares, o Concello de Cerceda organiza para os rapaces e rapazas do Concello unha viaxe a acudir para ver un partido da Liga ACB de baloncesto na Coruña entre o Básquet Coruña e o Barcelona. Decir que ata o próximo martes, é dicir, ata mañán, día 6 de maio, ata mañán 6 de maio, hai de plazo para anotarse a esta xornada de baloncesto élite na Coruña. Vai a ser xa este xoves, día 8 de maio, será un partido de Liga ACB entre o Básquet Coruña contra o Barcelona. Un encontro importante para os coruñeses na súa loita por manter a categoría. É un partido de élite de baloncesto. Será ás 8:30 no Coliseo da Coruña. A saída será de Cerceda ás 7 da tarde. A idade máxima para participar será de 18 anos, irán en autobús acompañados por adultos. Poden anotarse a través dun enlace que atoparán na web municipal ou nas redes sociais. Para calquera dúbida poden chamar o teléfono 981 68 50 01. E lembren que mañán sería o último día para anotarse para poder ir a ver un bonito partido de baloncesto da Liga Élite de baloncesto entre o Básquet Coruña e o Barcelona, que será o próximo xoves ás 8:30 da tarde no Coliseo da Coruña. Será, insistimos, a saída ás 7 da tarde de Cerceda. Para inscribirse e anotarse a través de un enlace web que atoparán na web municipal ou nas redes sociais do Concello. Sigue a moi bo ritmo a anotación dos veciños para a festa social da terceira idade de Cerceda, que vai a ser dentro de 2 semanas, o 17 de maio. A festa da terceira idade de Cerceda
ten esta data xa fixada, 17 de maio, que coincide coa celebración do Día das Letras Galegas. A día de hoxe rondaban xa as 500 persoas, 450, pero cando este saindo este informativo posiblemente xa estén nas 500 persoas inscritas, segundo non din dende o Concello. Como decimos, será de novo na Polideportivo de Limeixa, no Piñeiro, a partir das 2 da tarde, ese sábado, día 17. O plazo para anotarse está aberto, vai a rematar, en principio, a finais desta semana. Sería cando rematase o plazo para anotarse a festa da terceira idade. As inscripcións poden facelas por teléfono no 981 68 60 68 ou presencialmente na terceira planta da Casa do Concello. A chuvia quixo deslucir a carreira solidaria aos 11 das vías, pero non o fixo, porque de novo foi un éxito de participación. Tivo lugar este pasado sábado, 3 de maio. O Concello de Cerceda organizou a terceira edición da carreira solidaria aos 11 das vías este pasado sábado, con unhas 600 persoas inscritas. Se celebrou, insistimos, dende xa pola tarde ás 4, e que, ademais da organización polo Concello de Cerceda, colaborou o Clube Atlética Silva e o albergue da estación. A primeira proba en celebrarse, que foi aos 11 kilómetros, unha proba que combinaba trail e asfalto, celebrouse con normalidade e ademais se deu a coñecer tamén a vía verde pola que transcurría en gran parte, unha vía verde que une o noso Concello co Concello de Oroso. Tamén se celebrou a andaina de 4 kilómetros, donde por fortuna apenas tiveron aínda a presencia da chuvia e, en este caso, tamén destacar que as cantidades recadadas son doadas íntegramente á Asociación Española de Loita contra o Cancro, como xa se fixo no ano pasado. Os gañadores das probas, por exemplo, na xeral de 11 kilómetros, na carreira foi para Pablo Otero, na categoría masculina, e para Marina Porteiro, na categoría femenina. Na xeral sub-10, Mateo Vilela Mosquera e Gabriela López foron os vencedores. Na sub-12, Nicolás Amado e Icia López. Na sub-14, Guillermo Llorente e Judith Barros. Na sub-16, Xoel Otero e Martina Castelo. E na sub-18, Brais Bahamonte e Ayala García. No acto estiveron o alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, o concelleiro de Deportes, Óscar Golán, e varios membros máis do grupo de goberno que quideron acompañar e participar nesta proba organizada polo Concello. Tamén estiveron representantes de Atlética Silva e o albergue da estación de Queixas Cerceda. Cambiamos totalmente de tema. Este pasado venres se homenaxeou a Miguel Vázquez, doble campeón galego de carreiras de montaña. Foi o pasado venres sobre a 1:30 no Salón de Plenos da Casa do Concello, donde se homenaxeou a este corredor cercedense, Miguel Vázquez Grela, doble campeón de Galicia nas carreiras de montaña. Estivemos ali e mañán martes ofreceremoslle unha reportaxe deste acto. Máis probas deportivas, a Poseidon Race será o 31 deste mes de maio e de novo volve a ter unha cifra de participantes pois casi que de récord. Prácticamente 1000 persoas de novo van a participar na Poseidon Race, esta carreira de obstáculos que se celebra xa en Cerceda e xa vai pola edición número 4. En este caso, comenzará xa pola mañán, donde como novedade este ano van a facer unha carreira solidaria de 5 km pola zona do parque acuático ás 11:30 da mañán. Vai a ser a primeira Cross Poseidon Race, unha carreira solidaria, insistimos, de 5 km, donde todo o recadado será para doar a Asociación de Esclerosis Múltiple da Coruña. O precio de inscripción, que aínda sigue aberta, será de 10 euros. Logo xa pola tarde, na primeira proba que se vai a disputar, xa será a de élite. Lembren que hai élite, starter, hai por parexas e a categoría popular. En calquera delas, prácticamente xa están esgotadas as plazas e
Álvaro Sánchez, que é o organizador e presidente da OCR Cerceda, xa está en elo, preparando os obstáculos, preparando todo para que se poda disfrutar un ano máis nesta recinto do Parque Acuático e seus arredores, xa nunha destas probas, a proba o Poseidon Race, das máis destacadas do panorama nacional español, donde virán os campeóns de España, pero tamén atletas de Europa, do resto de Europa e incluso de outras partes do mundo. Máis temas, falamos agora da segunda festa Veciños polo Rural. Este sábado que ven xa no pabellón da Silva, a partir das 2 da tarde, se celebra a segunda festa de Veciños polo Rural, donde se fará un gran xantar e música. A intención é a de pasar un día de conversas, risas e baile coa veciñanza, segundo nos din dende a propia asociación. En canto ao menú, será a base de empanada, paella a fartar, postre, café, etc. Os precios para os socios é de 12 euros, e para os non socios de 18 euros para os adultos. A rapazada de 5 a 10 anos pagarán 5 euros e os menores de 5 anos será gratuito. Pola tarde tamén, despois do xantar, habrá sobremesa coa vocalista Mary. Se poden reservar os tickets xa antes do xoves. O xoves sería o último día para poder reservar os tickets con calquera membro da xunta directiva de Xuntos polo Rural, ou se queren poden chamar o teléfono 686 31 94 83. Lembren que se trata de, en este caso, a segunda festa de Veciños polo Rural, que será este sábado no pabellón da Silva a partir das 2 da tarde. Tamén este mes, o sábado día 31 deste mes de maio, un grupo de veciños organiza unha homenaxe ao cura de Queixas, de Cerceda, de Encrobas de Meirama de Lesta e de Mercurín. Don Albino Verdía, ademais colaborador da Radio e Televisión de Cerceda, terá un homenaxe nun acto que comenzará cunha misa a 1:30 na igrexa de Santa María de Queixas, para despois celebrar un xantar ás 2 da tarde na zona do aparcamento ao lado da igrexa. Decir que se alguén quere participar no xantar e no regalo que se lle fará, pois teñen de precio 40 euros para os adultos e rapaces e rapazas 20 euros. A partir das 4 tamén actuarán as pandereteiras de Encrobas e o grupo de música tradicional galego San Martiño de Cerceda. Si quere vostede renovar o DNI ou o pasaporte, que en este caso é novedade, pois pode facelo o día 21 de maio en Cerceda. Decir que xa poden pedir cita na planta baixa do Concello, nas oficinas xerais. Aí poden pedir cita para renovar o pasaporte ou para renovar o DNI en Cerceda. O mércores 21 de maio será no Auditorio Municipal, cando veña un equipo, unha unidade móvil da Policía Nacional, a facer este trámite. As citas teñen que pedilas nas oficinas xerais do Concello, na planta baixa. Informarlles tamén que para renovar o DNI é preciso telo caducado ou que lle falten menos de 90 días para caducar. Deben de levar fotos recentes e pagar unha taxa de 12 euros. En canto ao pasaporte, teñen que ter o DNI sin caducar, levar fotos recentes e pagar unha taxa de 30 euros. Os menores de idade deben ir acompañados cos seus proxenitores ou titores legais. Falámosles agora de Sogama e de unha nova planta de residuos. En este caso xa se adxudicou esta semana a planta de residuos textís. Vai a estar funcionando xa no ano 2026, dentro de, en teoría, un ano, estará funcionando a nova planta pública de clasificación de residuos textís de Galicia. Por primeira vez Galicia vai a contar cunha planta pública para tratar directamente os residuos textís. A instalación, que se vai a localizar no complexo medioambiental de Sogama, ocupará 8.000 metros cadrados e terá unha capacidade inicial de 3.000 toneladas anuais que serán ampliables ata as 24.000. Foi adxudicada por 22,4 millóns de euros e entrará en funcionamento no segundo trimestre do ano 2026.
Na súa primeira fase creará entre 16 e 30 postos directos de emprego, priorizando a contratación de persoas con discapacidade e algunhas ou as que podan tamén ter risco de exclusión social. O proxecto que se presenta axudará os concellos e empresas do sector a cumprir coa normativa de reducir o uso do vertedoiro, especialmente no que se refire a residuos textiles. Lembramos que a Xunta de Galicia ofrece unha formación en competencias digitais. Se trata dun programa destinado á capacitación en competencias digitais intermedias, totalmente gratuito, 100% en liña e con titulización personalizada. É un programa acreditado pola Xunta de Galicia, totalmente gratuito e en liña. En calquera caso, o curso ten unha duración de 10 semanas, o propio ritmo, sin horarios e realizando tamén sesións grupais de acompañamento. Para dar por finalizado o curso, haberá que haber participado nun mínimo de 80% das horas. A metodoloxía e práctica será con vídeo e contido interactivo. Se alguén quere inscribirse, pode facelo, se quere, a través de formaciondigital.gal ou tamén no teléfono 681 053 179. Sigue tamén no informativo de hoxe nos deportes como protagonista o Queixas, o equipo cercedense que ascendeu brillantemente de categoría matemáticamente xa o pasado xoves no encontro que tiña que disputar en Teixeiro. Complicado, pero sacou adiante por un 0-2. Teixeiro 0, Queixas 2, cos tantos que chegarían xa na primeira metade a cargo de Samuel e de Martín. Era ese 0-2 que lle daba o ascenso directo á Primeira Galicia, un ascenso o segundo consecutivo. O ano pasado ascendía de terceira a segunda, este ano o equipo de Pablo volveu a subir á Primeira Galicia, categoría na que xa estivera. Todelo merced a unha gran temporada, especialmente na segunda parte da primeira volta e na segunda volta, donde pois as victorias foron prácticamente consecutivas, ata 10 seguidas, e elo fixo que o Queixas ascendera de categoría. Agora, o Queixas queda pendente de saber se é campeón de Liga ou non. Terá que dirimilo contra o Sporting Coruñés na última xornada. Insistimos que, ademais, o Queixas onte tiña outra xornada, a pesar da festa que fixeron, volveron a vencer. Queixas 2, Ordes B 0, xogado onte, foi os dous tantos na segunda metade acadados por Gonzalo e por Michael. Ese foi na xornada de onte na Revolta. Agora, xa ascendido de categoría, insistimos, un gran logro do Queixas, queda pendente só saber se é campeón de Liga ou non. Para elo, no último encontro, terá que disputalo en Dorneda, fora da casa. Facer o mismo que faga o Sporting Coruñés será suficiente para que o Queixas, ademais, insistimos, do gran logro de ascender da categoría, pois tamén consiga ser campeón de Liga. Todo indica que o equipo de Pablo será campeón de Liga e ascendeu xa matemáticamente, algo que nun principio de Liga, cando comenzaba, tiñan as súas dúbidas por ese comenzo titubeante, pero despois foi enlazando victoria tras victoria, victoria tras victoria, ata conseguir, quedando 2 xornadas para rematar a Liga, o ascenso de categoría. Algo que xa celebraron, foron percorrendo as rúas de Queixas e de Cerceda, parte do Concello, e seguro que seguirán celebrando e terán unha recepción oficial no Concello. Agora queda aínda unha xornada de Liga contra o Dorneda, donde deberán decidir aí se son campeóns ademais de Liga e rematar xa unha temporada inolvidable. E despois da segunda categoría nos imos á terceira categoría Galicia, donde temos 3 representantes tamén facendo un gran final de temporada. O cercedense volveu a vencer claramente. Atlético Sobrado 0, Atlético Cercedense
5, con 2 tantos de Marco Rodríguez, outro de Barreira e outro de Alejandro Grela. Pola súa parte, o Rodís perdía na casa. Rodís 3, Vila de Ordes 5 foi os resultados, tantos de Javier e de Dani Arcai e de Cristian non foron suficientes para conseguir puntuar. E o San Martiño vencía na casa, San Martiño 2, Vilasantar 0 foi o resultado, cos tantos de Antonio e de Martín Pombo. Tamén queda unha xornada para rematar esa liga. Ímonos cos xuvenís, co fútbol de base do Atlético Cercedense. Os xuvenís vencían na casa, Atlético Cercedense xuvenil 3, Unión Campestre 2. Os tantos de Diego, de Sergio e de Antón supuxeron 3 puntos para o Atlético Cercedense. Descansaban cadetes, infantís que xa remataron a liga, xogaban, en este caso, os benxamíns, o Benxamín B, que disputaba o seu encontro en Sada, Sada D 0, Atlético Cercedense Benxamín B 2, foi o resultado, victoria para o equipo Benxamín B. E os prebenxamíns na loita polo título empataban en Almeiras, Almeiras 1, Atlético Cercedense Prebenxamín 1. No fútbol femenino descansaban e no fútbol de veteranos na segunda división de veteranos, Cerceda de veteranos 1, Campanal de Loureda 6, e na segunda B de veteranos, Nos Coruña 3, San Martiño de veteranos 2 e Poulo 1, Rodís de veteranos 0. Xa rematamos co tempo, as altas presións continuarán estacionarias sobre as illas británicas mañán, deixando estabilidade e achegando aire frío procedente do continente europeo. Polo tanto, mañán teremos un día con algo de nubes baixas, pero que irán desaparecendo, e xa pola tarde será de ceus pouco anubrados ou despexados en toda Galicia. As temperaturas mínimas terán un novo descenso, mentras que as máximas quedarán sin cambios significativos. Os ventos soprarán moderados do nordés, con intervalos de fortes no litoral da Coruña. Pois co tempo rematamos hoxe o informativo. Nada máis, gracias pola súa compañía. Mañán voltamos. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Iris e na redacción, e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.